A actuación que se está a levar a cabo nas instalacións do Estadio de San Lázaro permitiu a mellora dos vestiarios existentes nos baixos da grada, ademais da reparación de fendas, o saneamento de humidades e o acondicionamento do falso teito nas dependencias que dan servizo aos clubs deportivos de fútbol e atletismo. Tamén está previsto habilitar un pequeno ximnasio. Vai a permitir a mellora dos vestuarios, aseos e dependencias debaixo da propia grada, onde está previsto habilitar un ximnasio para o equipo de Paranoia de fútbol e tamén para as instalacións, mellorar as instalacións de atletismo. Estas actuacións vanse de prolongar ao longo dos vindeiros meses. Pero este non será o único investimento en infraestructuras deportivas. O Concello traballa tamén no proceso de licitación da antiga nave de Abruñeiras para transformala en instalación náutico-deportiva. Na actuación de mellora que se levará a cabo, na que o Concello conta tamén coa colaboración da Xunta, investiránse uns 400.000 euros. Se está co proceso de licitación para, o acondicionamento da nave de Abruñeiras para dedicalo á instalación náutica deportiva. É un investimento de máis de 400.000 euros, financiado entre o Concello e a Xunta de Galicia, que vai a permitir ampliar esas instalacións náuticas que ten xa o Clube de Remo, mantendo a instalación de Testal e ao mesmo tempo ca rehabilitación da nave de Abruñeiras terían dúas sedes e dependendo que modalidade deportiva vayan a practicar utilizarían unha dependencia ou a outra.